Eu creo que isto acaba de ser seguramente ao mellor de xeito involuntario, porque hai persoas que xa teñen incorporado no seu subconsciente determinadas formas de pronunciarse, pero foi unha falta de respecto absoluta ante unha proposta que en absoluto foi exposta precisamente para o contrario, que era para superar esa alteridade. Como superamos esa alteridade, amigo e inimigo, que vostede di que eu plantexei? Non, é que nós aquí deberíamos de ter a única alteridade, que os demócratas contra os non demócratas. E vostedes deberían de estar do bando dos demócratas. Non deberían de estar en ningún outro bando, e non están. Decía que o método proposto de recuperación na proposición de lei era inédito. Non. O inédito foi o proceso de obtención no 38, e o inédito é que unha forza que se di democrática veña aquí a defender os intereses dos Franco. Eso sí que é inédito. O inédito, señoras e señores do Partido Popular, o inédito é que veña aquí a falar do dereito á propiedade privada, que non é un dereito fundamental. En cambio, o dereito á dignidade, que é un dereito fundamental, vostede aquí non o veu a defender. E nós, entre a propiedade dos Franco e a dignidade, escollemos a dignidade. Xa sabemos de que bando están. Equiparar, vir aquí a falar como se isto fose a expropiación dunha estrada para ampliar e facer beiras rúas, e a falar cando é unha toma en consideración, cando vostedes saben que despois podemos discutir os aspectos xurídicos que queiran na súa tramitación, é unha excusa de mal pagador. É unha falta de respeto tamén. Equiparar eso co dereito ao resarcimento e á reparación, que xa vexo que aquí aínda unha utopía, comparado cun discurso burocrático para esconder o que realmente hai, e que é unha defensa dos intereses da familia de Franco, queiran ou non que está facendo o Partido Popular. Sí, señor, esa declaración institucional que eu nomeaba, sí. Claro que temos razóns para dubidar da intención e do interese do Partido Popular para cumprir ese mandato da Cámara. Acaban de dar unha razón máis. Hai razóns. Lamentablemente sí que hai razóns. De que teñen medo? A quen lle teñen medo? Acaso temen molestar a ultradereita que aniña dentro do Partido Popular? Os seus lepéns que teñen dentro do Partido Popular? Teñen molestar a eso? Sí. A que lle teñen medo? Ou é que simplemente o desprecio polas vítimas da barbarie? Non lle deben nada a vostedes os demócratas que defenderon a legalidade da República. Non lle deben nada estar en institucións como esta. Non lle debemos nada para que hoxe esteamos nun Parlamento galego. E, por último, tamén decir o que vostedes están a facer, o que está a facer o Estado español, coa non ruptura co anterior réxime, coa conservación dos privilexios de determinadas familias exemplificada e simbolizada pola familia Franco. Isto é un símbolo tamén, pero un símbolo que axuda a avanzar. O que vostedes están facendo é o que se chamaba, o que se decía, a segunda morte das vítimas, o esquecemento e o desprecio que acaba de facer vostede ás vítimas. Excusas de malos pagadores. É unha toma en consideración. Claro que ten difícil encaixe legal. Claro que ten difícil encaixe legal. Porque a legalidade do Estado español non é unha legalidade que rachase co anterior réxime e deixaron amarradas moitas cousas, pero temos que pelexar para axustar a legalidade á xustiza. E ese é o noso traballo, o poder legislativo, axustar a legalidade á xusticia. E claro que é posible, como é posible en Alemanha, en Portugal ou en Italia. Só hai que ter vontade política que vostedes se negan. Son unha excepción en Europa, son unha excepción neste país defender aínda os privilexios franquistas. Moitas grazas.